O Concello de Vilagarcía volverá a celebrar as súas festas de Santa Rita. O ano pasado, debido á pandemia, as actividades culturais realizáronse a través das redes sociais. Pero este ano, coa mellora da situación, o Concello poderá organizar actividades presenciais adaptándose ás novas normativas. Serán unhas festas de Santa Rita en formato reducido. Teñen que ser unhas festas tamén outra vez adaptada á situación e á realidade que vive todo o planeta. Así que serán un pouco máis presenciais, un chisquiño presenciais, pero todavía adaptada á situación, como decía, sanitaria. Vamos a ter as nosas tradicións, vamos a poder disfrutar da música, pero dunha maneira moi controlada. As festas terán lugar do xoves 20 ao domingo 23. A principal novidade será a organización dun concerto por día. As actuacións correrán a cargo da banda de música arousa Xoel Padín, Silvia Penide e o quinto encontro folclórico Santa Rita, no que participarán grupos da contorna. Tiramos de música galega, os 4 concertos que hai son de música galega e 3 deles de artistas locais, con presencia todo de artistas locais, e porque seguimos con esta aposta polo noso tamén. A veces Santa Rita ten ese carácter tamén moi tradicional e moi do noso. A programación complétase con pasacalles, a Feira Celta e o Festivaliño de curtometraxes infantís. Todas as actividades son gratuitas, pero será necesario inscribirse previamente. No caso do Festivaliño ten a súa propia páxina web na que poder facelo, que é www.festivalino.com, e aí se poderán retirar os convites. Todas son gratuitas, eso sí, tamén hai que decirlo, todas as actividades son gratuitas. E para o resto é a través da plataforma de GoTick, que xa é a plataforma que utilizamos nas festas de San Roque, GoTick. Ademais das actividades culturais, tamén se levarán a cabo os actos relixiosos, excepto as procesións. As misas celebraránse con límite de ocupación e, se o tempo acompaña, realizarase algunha misa nos exteriores do convento para permitir a asistencia de máis fregueses.